O Rei da Montaña volverá a coroar esta fin de semana a Fonsagrada, pero farao desde un trono máis poderoso, porque este ano a feira máis coñecida desta vila estrea distintivo de interese turístico galego. O alcalde da localidade e a deputada de Cultura amosaron en San Marcos varias pezas do afamado butelo destas terras durante a presentación da cita da que a institución é a principal impulsora cunha chega de 6.000 euros. Porque creemos que eventos deste tipo son os que sirven precisamente para poñer no mapa dos produtos de calidade a nosa provincia. Produtores da zona porán a venda 10 toneladas deste prezado embutido elaborado co estómago do porco e costela. Pero ademais, nos 63 expositores que ocuparán a praza do Concello haberá tamén postos con outros produtos alimenticios e de artesanía. A vila agarda a recibir estes días máis de 5.000 persoas e os restaurantes da vila, apuntou o rexedor, ofrecerán a un prezo de 25 euros o tradicional cocido galego. Respetando todo ese sabor tradicional dos nosos produtos de sempre. Así que invito-vos a todos a que veñades á Fonsagrada, que disfrutedes dese magnífico fin de semana. Un apetecible fin de semana que contará con animacións dos grupos de música tradicional da Fonsagrada, Antaruxas e Sorteiros e Illa Pancha. E o domingo a entrega do butelo de ouro no Salón de Plenos do Concello, que este ano recibirán Peguerto Saavedra e Antón Santamarina.